impactados aquí o equipo do Hora Galega porque a verdade é que non deixamos de recibir mensaxes que nos preguntan por Cris, a nosa moza dos trucos, a nosa señora da peseta. Claro, todos queren saber máis trucos, porque a verdade os que dá son maravillosos. É infalible, a nosa Cris é infalible. Xa, de verdade que puxen en funcionamento varios deles, sobre todo que a limpieza de roupa e os cristais que fixemos outro día para que non se empañaran. Alucinades, facedio porque funciona. E hoxe imos aprender outra vez con Cris varios trucos de limpeza. Eu quedei, Rocío, abraiado cun deles, porque claro, ti a vasoira, unha vez que usas moito, a vasoira está bella, que faz? Tirala, non? Sí. Fas mal. Mal? Fas mal, vou che veñer en directo. Non fagades eso, que Cris sabe como aproveitar as vasoiras que xa non teñen boa pinta. Mirade por aí. Ai, Dios mío, non dou feito. Non das feito, muller, non das feito, porque estás parada, non das feito. Sí, Viñeches a semana pasada das vacacións e mira como estás. Doucho caputa como non acabes, Que un cabalo, que queres? Dominado. Oxe, veñenche guerrilleira, que andas a facer? Se ves, vou limpar os azulexos. Ah, bueno, truco, ven aquí. Hombre, Pois a ver, calza, me dirás, porque a coller a valleta e pasarlle o paño. si, el aña así camán, estrés por todos lados. El de arriba que non chegas, collete no colo. Mira, unha mopiña, ves? Sabes o que é isto, non? Sí. Vale. Collemos isto que está xa previamente mollado. Vale. Aí no pau. E desde aquí chegas de todos lados, non me chegas arriba. Ah, mira ti. O que discurres, Ai, de verdad, mira. É como facer a Alemania, un cursillo, Ah, sí. De mopas? Sí. É que te enseñaron. Ai, mira. Que lle botaches a valleta. Sirve calquer líquido ou auga. No, podes botar o deste limpabaños, ou podes botar Fairy, amoníaco. Non sei, volvelo a lavar e xa está. Hai un problema. Que pasa? Non hai donde colgalos. Poñes por enriba. Si, home, unha roupa enriba doutra. Ti crees que ese color pode poñer enriba do blanco? Pero a ver, truco. Outra vez. A botella. Botella, garrafa, non? Vale, cortamos a botella, da igual a altura. Ora cun punzón, un estañador destes. Vai ser os buraquiños, non ves? E ora metemos as anillas. Ah, as arandelas estas Anillas que son das... da cortina. Da cortina da ducha, sí, poder aproveitar da cortina da ducha. Ou senón, en calquera bazar, ten delas baratiñas. E vai, claro, aquí facemos os buratos que necesitemos. Claro, iso faz ti como ti vexas, ves? O que se estes todos, ves? Mallao. E ahora hai no que colgar tamén. Colgo ali. Ou colgas deste lado. Mira. Todo mallao, non? Veña, Cris, polo coffee. Venga, ponte a facer algo, deixa de estar calpando, que levas toda a mañana a velas vir, No, a verdad, e aparte... Bueno, xa empezamos. E ahora que? Tipo non traballa, rompe a ferramenta. Quítalle aí. Non, muller, hai no que tirar e xa está. Ah, me quito. Compras outro. A rica, a rica. Mira, un lobo. Ves? Truco. Colle un lobo, ves? Cortas. Las. Pon ora, muller. Pona para baixo que non que che caia a merda nas mans. Ai. Dalle, ven. Non cae, Yo tuviera una escoba. A ver. Yo Ay, tuviera mira. una escoba. Ven. Hoxe ainda non cantáramos, Estas cosas, barrería. E xa está. Trucazos hoxe, Ostras, oxe, maravilla, Bueno, como sempre, tamén. Hombre, obvio, pero oxe... O nivel é o nivel. Eu xa non sei como podemos mellorar. Non podemos facer máis, pero mellor non podemos ser así. Vamos tomar un café. Fame. Alucinade.